Tú con Goretti San Martín, que a vicepresidenta de Deputación da Coruña. Uh-huh. Bueno, primero, parabéns por esto. Obrigada. Contanos como surdiu esta idea. Pois esta idea naceu ano pasado, cando foi o centenario da estatua de Rosalía na Alameda de Santiago. Decidimos daquela facer unha conmemoración potente e creamos pois o que foi a idea do Festival Rosalía. Démonos conta daquela que había pois moitísimos produtos, moitísimos elementos que tiñan que utilizaban a simboloxía de Rosalía e dixemos isto o conxunto da sociedade non o coñece. Temos que unilos, porque están pois iso, unha entidade, unha asociación, unha cooperativa, unha empresa por aquí e por ali, temos que conseguir unilos. E xa daquela fixemos a primeira Feira Rosalía, tivo tan bo éxito que decidimos repetir, facer unha segunda Feira Rosalía aquí na Praza de Cervantes, en pleno Santiago de Compostela, traer todos os produtos que hai alrededor da figura de Rosalía, para que a xente os coñeza, desde pois, cerámica, artesanía, camisolas, até cervexas, vamos, hai absolutamente de todo sobre Rosalía de Castro, e logo acompañar iso con actuacións, non? Actuacións de creadores e de creadoras que teñan relación directa co tema rosaliano. E por iso temos aquí, pois, desde teatro, a música, a danza, a pasarrúas, a verdade que é unha animación para que a xente siga vendo pois, esa Rosalía moderna, non? O noso lema é unha cultura con superpoderes, disfrazamos a imaxe, é unha Rosalía de superheroína, esa era a imaxe que queríamos tamén rescatar, non? Poñera unha Rosalía que sexa o millor do que nos puido pasar como país e, por tanto, que sexamos capaces de proxectalo cara ao futuro. Se collemos ese superpoderes, esa forza e esa enerxía rosaliana, que está ben claro que funciona tamén desde o punto de vista de dinamización económica, pois seremos capaces, non, de ter un futuro brillante. Esa é a idea que está. Ademais, é que hai a visión da Rosalía que quere romper de algún xeito nun momento no que as libertades de expresión, libertades en xeral, están en perigo, non? Sí, a verdade é que Rosalía foi unha reivindicadora nata da liberdade como característica innata aos seres humanos e ela referindo especialmente pois, a todas as súas limitacións polo feito de ser muller. Mais defendeu, independentemente xa do feito de ser muller ou home, a liberdade como elemento fundamental para os seres humanos. Estou segura de que os estaría escandalizada co que está a pasar, non, en todo o Estado español, e que ela sería unha das primeiras reivindicadoras, non? Rosalía sempre foi unha rebelde, sempre foi unha punky, sempre foi unha persoa que estivo co máis innovador, desde o punto de vista da cultura, desde o punto de vista ideolóxico, desde o punto de vista tamén de defensa sempre das persoas máis humildes, das que teñen máis problemas para justamente vivir unha vida digna. Ata que hora pode estar a xente disfrutando destes eventos? Pois vai ser até as 10:30 da noite, realmente son hasta as 10:30 da noite, van ser 12 horas ininterrumpidas de programación, que a todo mundo se achegue, que ainda está a tempo de vir ao Praza de Cervantes. Estupendo, grazas, parabéns de novo. Pois grazas a vos.